tivemos fai un rato, pois, 100 e pico personas aquí disfrutando do tema da cetrería. Eu non son moi políticamente correcto, e sí que me vou atrever a decir que o tema da cetrería, igual co tema da caza, a veces parece que somos uns valientes. Digo porque solo fai falta publicar nas redes sociales, que falábamos antes, este tipo de eventos, e hai un grupo de personas que parece que sistemáticamente queren bombardear todos estes tipos de eventos. Eu, que sepades que me gustaría ter máis campeonatos para aquí, non son un alcalde que se amedrente por certas cousas, todo no contexto de que Santa Comba é un pobo que aposta pola caza, temos máis de 400 socios na caza, e o ano pasado xa fixemos un evento de caza que xuntou máis dunha exhibición de cans de caza, que xa xuntou máis de 1100 e pico personas, incluso de fora de Galicia. É un evento que ten moitas críticas, pero de quen ven esas críticas? De Santa Comba, dous ou tres, que non sei se calificados quizás de animalistas, ou naturalistas, ou non sei, todo acaba en istas, e que parece que queren bombardear todo e están en contra de todo. Penso que os políticos temos que dar un paso adiante, seamos do color que seamos. Eu son do Partido Socialista, estou moi orgulloso, pero non podo negar, ainda que este grabado pos demás arriba, que non coincido moitísimas cousas. Entonces, penso que temos que presionar vos, que sodes os que invertides nesto, tedes que presionar tamén os vos concellos e que den un paso adiante. O ano pasado fixemos a primeira exhibición de cans de caza en Santa Comba, xuntamos máis de 700 exemplares, tamén gracias a Pedro neste caso. Hubo esa serie de críticas, pero saliron moi boas sinergias dali. Eu acórdome, pois veu un rapaz que tiña unha tienda de caza pesca en Lalín, e casi bromeando, dixo, oye, tens que montar en Santa Comba. Bueno, empezamos así ca coña, e a día 12 ten un negocio montado en Santa Comba, creando 2 puestos de empleo, e invertindo a xente que invirte na caza.